Os afeccionados ao mundo do cicloturismo terán unha cita o vindeiro domingo 9 de marzo coa disputa da 11ª edición da BTT Ría de Noia. A proba presentada esta mañá no Concello está organizada polo Club Ciclista Toxo. Como en anteriores edicións, terá un carácter lúdico e non competitivo, con 3 distancias de 25, 40 e 50 km. A saída da proba está prevista para as 9 da mañá dende Labarta. Preparamos un recorrido con 3 distancias diferentes, que serán 25 km, 40 e 55 km, recorrendo diferentes montes do Concello de Noia. Este ano acudiremos ao San Lois, onde, se o tempo nos acompaña, habrá unhas vistas espectaculares, así como a parroquia de Santa María de Roo, Tambre e volta pola Barquiña. A proba conta un ano máis coa colaboración do Concello, de onde animan a participar nela. Dende o Concello animamos a todos os ciclistas interesados en participar nesta proba a que fagan xa as súas inscripcións. Habitualmente, nestes últimos anos, o tempo non nos axudou moito. A ver se este ano temos un pouquiño máis de sorte e se pode disfrutar das vistas dende o San Lois e da nosa ría. As inscricións estarán abertas ata o vindeiro mércores día 5 a través da web de Galitiming. Dende a organización confían en acadar ese día os 400 participantes, unha cifra semellante á da última edición.